unha referencia do fútbol ense. Gracias por hacerme amar el fútbol. Estou super orgulloso. Tanto dentro como fora do campo. É un dos xogadores que máis partidos xogou co Porto Marín. Si queréis disfrutar, poner un nene en vuestra vida. Sempre aporto moitísimo. Quédate moito. Por estas cousas merece a pena xogar ao fútbol e vos facedes nos sintamos profesionais, nos sintamos cuidados. Voume coa unha das mellores sensacións da miña vida, que é de agradecimiento. Pois para min é un verdadeiro orgullo. Estaba ali con algunhas leyendas. Por estar aquí no campo do Albaino, grazas Concello de Guntín e a todos os colaboradores que puxeron o seu tarea para que isto fose posible.